Pois Bico de Xeado casi podemos dicir que empezou de un fracaso, porque estábamos con leite, vendendo leite pasteurizado en máquinas na calle, e, bueno, era algo que non funcionaba. O de Galicia Calidade é un distintivo moi importante, sin lugar a dúda, e eu dicíalles o ano que nos concederon o de Galicia Calidade, dicíalles, mira, o conseguilo non é fácil. Agora, o que é difícil é conservalo. Vamos poñer todas as nosas forzas e as nosas boas formas de facer e as nosas ganas de traballar para seguilo conservando. É algo importante, é un distintivo que fora de Galicia chama moito. En Galicia hoxe vende moito. O noso ingrediente principal é o leite, vale? Que é procedente das nosas granxas. Temos a ventaxa de que, ao ser dunha granxa única, podemos controlar dende a graxa da proteína, que nos favorece no tema da fabricación de xeados. Tratamos sempre de conseguir produtos de proximidade e da maior calidad posible. E creo que aí está o segredo principal de Bico de Xeado.